Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información. Hoxe é venres, día 21 do mes de agosto. Estamos na radio e na televisión de Cerceda. Se nos queren seguir tamén poden facelo por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou en rtvcerceda.com. Pois hoxe volvemos a falarlles de cine de verán, porque este sábado hai cine de verán ao aire libre no Xalo e a semana que ven haberá na Silva. Tamén recordamos que sigue aberto o plazo para anotarse a peregrinación a Callón. Recordamos que a excursión ao Grove xa está pechada e falaremos das festas de Queixas e cando serán tamén as de Meirama. A Vía Verde esta semana xa chegou ata Santiago, ainda que queda pendente un último tramo, xa se pode chegar de Cerceda a Santiago na Vía Verde. Se presentaba na xornada de Antonte o torneo de fútbol que se disputará a fin de semana que ven en Cerceda e falaremos da ITV de turismos, de maquinaria agrícola, das axudas á escolarización e á natalidade. Por último, en canto tempo para fin de semana, para mañán sábado e para o domingo, se espera de novo unha situación de alternancia de nubes claros, máis nubes pola mañán e máis claros pola tarde. Comenzamos a crónica falándolles de ese cine de verán que onte se celebraba en Cerceda e que mañán sábado, día 22 de agosto, se vai a proxectar a película no Xalo, na esplanada do Xalo, a partir das 10 da noite, unha película para todos os públicos, unha comedia chamada Mais Cuñados. Este sábado, mañán 22 de agosto, sempre que o tempo permita, na esplanada do Xalo, ás 10 da noite, proxección para todos os públicos da película Mais Cuñados. Anticiparlle xa que para o venres da semana que ven, venres 28 de agosto, tamén haberá a proxección de outra comedia ao aire libre, cine ao aire libre, na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, o venres 28 de agosto, Quién es quién? Outra comedia para todos os públicos ás 10 da noite. Sigue aberto o plazo ata o día 31 deste mes de agosto para anotarse a peregrinación a Callón, que vai a ser o próximo domingo 6 de setembro, donde o Concello xunto co Protección Civil organizan esa excursión, ou mellor dito, organizan esa peregrinación, que para algúns serán tamén unha ruta de sendeirismo ata Callón. A saída vai a ser ás 7 da mañán dende o campo da Feira de Cerceda. Levarán habituallamento e chaleco de sinalización e irán acompañados tamén por Protección Civil. Poden anotarse, como decíamos, ata o día 31 de agosto. É gratuito, teñen que anotarse no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. Poden achegarse ali presencialmente, están pola mañán e pola tarde, ou poden, se queren, por teléfono, marcando o 881 98 15 53, que é o teléfono de o Viveiro de Empresas e que está a disposición de todos, de 9 da mañán a 9 da noite. Outra excursión, en este caso xa está pechada, é a excursión ao Grove. En apenas un día, 2 días, se encheron 3 autocares para a excursión ao Grove, que se repite, xa que ten moito éxito cada vez que se organiza. Chegou a ter 4 autocares e para esta serán 3 autocares. Uns 150 veciños irán á excursión ao Grove o día 26 de setembro. Xa está pechada, é dicirlle que ese día sairán ás 9:15 da mañán, todos os que estén anotados, irán a visitar o Pazo Quinteiro da Cruz, onde terán unha cata de viños incluída, e despois van a xantar de novo en barco, con marisco, cunha mariscada. Ademais, haberá tamén unha parada en Sanxenxo. Hai plazas, as plazas eran limitadas, polo que se esgotou, evidentemente, porque non se pode pasar prácticamente deses 3 autocares, aínda que esporádicamente chegou a haber 4 autocares para esta excursión. O prezo por persoa subiu a 40 euros e lembren todos os anotados que sairán ás 9:15 da mañán o sábado 26 de setembro. En canto ás festas, pois que quedan nos pendentes, as festas en Queixas e as festas en Meirama, que son as súas festas grandes e que se celebran ambas as dúas en setembro. As de Queixas xa temos o calendario, son as máis inmediatas, xa temos o cartel.
As festas de queixa se celebran o venres 4, domingo 5, o sábado 5 e domingo 6 de setembro. En canto ao cartel, o venres día 4 ás 9:30 se celebra a tradicional cea veciñal. Todo é no campo da festa da Vereira baixo carpa. O menú é a base de tortilla, empanada, embutidos, queixos, paella de marisco, viño, cervexa, refrescos e de postre tarta larpeira. Os tickets están á venta no Bar Pallas, no Bar Morriña, no Albergue da Estación ou na Cervexería O Parque. Tamén poden conseguir os tickets con calquera membro da comisión de festa. Os prezos son de 27 euros para os adultos e nenos e nenas ata 12 anos, 15 euros. Decir que logo o remate do xantar ou cando este rematando a cea, mellor dito, pois será a verbena a partir das 11 da noite coa Orquesta Galaxia e Disco Móvil Impacto. O sábado continúa a festa, sábado 5, con dianas e alboradas a primeira hora da mañán, logo a 1 hai misa solemne e ás 2 da tarde sesión vermú co dúo Reflejos. Ás 11 da noite do sábado verbena, tamén co dúo Reflejos se vai a estar Tania Beiras. O domingo, día último das festas, domingo 6, hai misa solemne a 1 da tarde e haberá sesión vermú coa Orquesta Ibiza e logo pola tarde haberá tamén tardeo coa Orquesta Ibiza. Esas son as festas de queixas. En canto ás festas das Dores en Meirama, son a fin de semana seguinte, serán os días venres 11, sábado 12 e domingo 13 de setembro, e logo as Dores pequenas serán o día 19 de setembro. En canto teñamos o cartel, dende aquí o anunciaremos. máis temas. A Vía Verde, da que vimos falando esta semana, ten como novedade que xa chega ata Santiago. A Vía Verde agora é Cerceda-Santiago, que en concreto 3 novos kilómetros que suman xa 30 os kilómetros que se poden percorrer. Quedan pendentes os últimos kilómetros ata a estación de Sionlla en Santiago, que se están arranxando porque hai 2 túneles que hai que asegurar. A Vía Verde, por lo tanto, xa está feita ata Santiago. A Diputación estuda tamén poñer en servicio un servicio de bicicletas en todos os concellos polos que transcurre a Vía Verde e tamén incluso unha fonte de agua no paso de cada un dos concellos. Unha Vía Verde que se inaugurou oficialmente no ano 2022 e que agora chamase Vía Verde Compostela-Tambre-Lengüelle e que chega xa aos 30 kilómetros, quedando aínda 6 por realizar. Na xornada de Antonte se presentaba o torneo de fútbol Concello de Cerceda de fútbol senior, que este ano ten como novedade. É a terceira edición deste torneo de fútbol de Cerceda, que terá un formato ampliado. Como novedade este ano, ademais de categoría masculina senior, está a categoría femenina e a dos veteranos. Todo se celebra nas instalacións deportivas do Roxo, onde terán como campo principal o renovado campo de fútbol de anexo do Roxo de Herba Artificial. Van a ser os días 29 e 30 de agosto, días 29 e 30 de agosto. O sábado 29 arranca co cuadrangular senior masculino ás 4 da tarde coa primeira semifinal entre o Rodís e o Queixas. A segunda semifinal será despois, ás 5 da tarde, entre o San Martiño e o Atlético Cercedense, para logo a xogar a gran final ás 7 da tarde. O remate desa final, entrega de trofeos, e se celebrará a primeira final femenina entre o Clube Atlético Cercedense femenino e o Cabana como equipo convidado. O día seguinte, o domingo, será a quenda dos veteranos, cun triangular entre o San Martiño, o Rodís e o Cerceda de veteranos a partir das 10:30 da mañá. Un acto que tivo lugar antonte de presentación no que estiveron representantes dos equipos, pero tamén como teniente de alcalde Catrina Queijo e o concelleiro de deportes Óscar Golán, que se encargan de organizar este torneo do concello, que tan boa acollida ten para todos os clubes federados do concello que participan no mismo, e no que ademais de adestrar e servir xa de preparación de cara á temporada, o inicio inminente da temporada, tamén evidentemente pretenden recadar o máximo de cartos posibles ali mismo
no campo de fútbol para tamén telo como axuda para a temporada. Máis temas, a ITV de Turismos vai a estar aquí en Cerceda e tamén a de Maquinaria Agrícola o vindeiro mes de setembro. A máis inmediata é a de Vehículos Lixeiros, a de Turismos, que estarán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático e comenzarán xa dende o luns 14 de setembro ata o venres 18 de setembro. Toda esa semana se poderá pasar a ITV de Turismos aquí en Cerceda. Para pedir cita previa poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.ictv.com. En canto a aqueles que estén pendentes da maquinaria agrícola, que sepan que aínda non se pode pedir cita, pero que van a estar a finais do mes de setembro e principios de outubro. En concreto van a estar dende o martes 29 de setembro ata o xoves 1 de outubro, logo estarán a seguinte semana do luns 5 de outubro ata o xoves 8 de outubro e rematarán o martes 13 de outubro. En canto ás axudas para a escolarización, libros de texto e material escolar, que sepan que xa está pendente de que salga a listaxe definitiva, xa se publicou a provisional, donde foron concedidas 91 destas axudas a todos aqueles que cumpriron os requisitos exixidos. Houbo alrededor de unhas 30 que non cumpriron os requisitos ou que entraron fora de plazos, pero como mínimo son xa concedidas 91 axudas para a escolarización e libros de texto ante o inminente xa comenzo do curso. En canto ás axudas á natalidade, pois recordarlles que as axudas á natalidade tamén están convocadas para todos aqueles que queiran solicitalas. É un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Teñen de plazo para solicitala ata o 30 de novembro. Poden facelo a través do rexistro na planta baixa do Concello, onde tamén atoparán, se queren, as bases, ou por internet, na web municipal, na sede electrónica www.cerceda.org. Aí atoparán tamén as bases destas axudas, desta subvención que xa poden solicitar cando queiran. Xa rematamos co tempo para mañán, aínda que hai influencia sobre Galicia das altas presións, hai circulación do nordés e, por tanto, haberá a presencia dun embolsamento de aire frío en capas altas. Que quere decir isto? Que mañán haberá inestabilidade atmosférica. Agardamos ceus con máis nubes, canto máis no terzo norte da comunidade, onde podría haber algunha precipitación feble. As temperaturas, ou mellor dito, despois, a medida que transcurra a xornada, poderían ir abríndose claros, aínda que de cara a noite volverían a entrar esas nubes. As temperaturas non experimentarán cambios significativos ou con lixeiros ascensos nas mínimas e descensos no terzo norte das máximas, sacando valores que poden ser baixos no norte de Galicia para esta época do ano. Os ventos sopran moderados do nordés que poden ser fortes na costa. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Eirís, e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.